Lusa foi unha escritora con moitas obras e moi versátil, autora de poesías, narrativas, ensaios, pezas dramáticas e textos jornalísticos en galego. A súa escrita foi premiada varias veces no certame de relatos Modesto R. Figueiredo por a Taberna do Landés, no Premio Espiral Maior polo seu poemario en concreto. Recibiu o Premio Crítica Galega a Creación Literaria en 2005, tamén por en concreto. Mi madriña, cantos premios! Venga, a quen lle toca agora? Os nenos e nenas de primeiro van a hacer unha adaptación do teatral do libro 10 gatiñas viaceiras da madriña deste ano, Eva Mejuto. Este libro trata sobre 10 gatiñas que van pasando de lugar en lugar recorrendo Galicia e pasando por diferentes obstáculos ao longo da viaxe. Pois nada, adiante os nenos e nenas de primeiro. Dez gatiñas viaxeiras foron a monte Lestrobe, unha caíu abaixo e quedaron tan só 9. As viaxeiras cociñaron un biscoito, unha espichou dunha enchente e quedaron tan só 8. Oito gatiñas viaxeiras ían por Lugo en patinete, unha chocou ca muralla e quedaron tan só 7. Sete gatiñas viaxeiras foron venimar a Meis. Unha tragouse coas uvas e quedaron tan só 6. Seis gatiñas viaxeiras cruzaban o sil dun chimpo. Unha esvarou na ribeira e quedaron tan só 5. Cinco gatiñas viaxeiras foron... non me equivoco. Cinco gatiñas viaxeiras foron a Ourense a teatro. Unha aprendeu na butaca e quedaron tan só 4.
4 gatiñas viaxeiras andaban con moitos tres. Unha perdese entre os coches e quedaron tan só 3. Tres gatiñas viaxeiras remaban a luz da lúa. Unha cercaron as ondas e quedaron tan só 2. Dúas gatiñas viaxeiras tomaban o sol en proa. Unha chocou cun faro e quedou unha gatiña soa. Por sorte, as gatiñas tiñan vidas de reposto para festexar a xuntanza. Margallaron un agosto, pero non había castañas, porque estaban en agosto. E para que as gatiñas viaxeiras sigan viaxando, entre todos ímolas contando. Unha, dúas, salúdate, 3, 4, 5, 6, 7,